Nada, nada. Eu non. Damos outra vez? Dale outra vez, outra vez. Aí está. E ahora preguntar os votos. Pertenece a todas as Ah, claro. Ah, Ari. Ángel, ti non me sale o teu, agora sí. Ahora sí, votos emitidos 19, máis os dous de Carmen e máis de Paz, aprobámola por unanimidade. Imos co punto 2. Perdón, aí na acta vai ser igual, porque son non emitidos dous. Sí, porque son os dous de que están telemáticamente. Teñen que votar de viva voz. Non digo pola acta. Claro. Sí, pero fai a secretaria, fai o constar a secretaria. Vale, por tanto, apróbase a acta por unanimidade. Vamos co o punto 2 é decretos da alcaldía, dar conta, señora secretaria, tes a palabra. Darse conta da listaxe de resolucións da alcaldía da número 619 a 696, desde o 21 de xullo de 2025 ao 25 de agosto. Non creo que queirades que lea os encabezamentos de todos, No, xa os tedes vistos, non? Algunha cuestión respecto das resolucións? Vale, pasamos. O punto 3 é a dación de conta dos informes de morosidade do período medio de pago do Concello de Lalín e o Padroado Cultural de Lalín correspondente ao segundo trimestre do 2025. Ten a palabra a señora secretaria. Interventora. Interventora. No, Nada que decir. Secretaria. Informe de morosidade PMP segundo trimestre de 2025. Se conclúe o tesoureiro que en virtude deste cálculo o PMP global, incluído o padroado cultural de Lalín correspondente ao segundo trimestre do exercicio 2025 é de 21,93 días, o do Concello de Lalín de 21,99 e o padroado cultural de 9,84 días. É o que informa ao pleno o secretario o tesoureiro municipal. Ben, queda dado conta, imos co o punto 4, alteracións de bens, desafección do tramo do camiño de Casas Novas. Ben, Bego. Begoña, ti aí eu séntate. Veñen agora dous puntos, o punto 4 e o punto 5, que son dúas alteracións dos camiños, un camiño das Sabelas en Maceira, que é no punto 5, e no punto 4, que é o camiño a desafección do tramo do camiño en Casas Novas, Goiás. No seu día tramitouse a solicitude que nos ocupa. O que se propón é o acordo da desafección do uso público do tramo de camiño que se describe no informe técnico e planos adxuntos ao mesmo, asinado a efecto polo enxeñeiro técnico municipal de Obras Públicas de data 18 de febreiro de 2022, rectificando noutro informe o técnico de Agricultura de data 3 de 1 de 2024, que obra no expediente que nos ocupa. O citado tramo pasa a ter cualificación de ben patrimonial do Concello e a condición de parcela sobrante, e logo o punto 3, a facultar ao concelleiro propoñente para levar a cabo cantas xestións e asinar os documentos que fosen precisos co obxecto de acadar un bo fin neste acordo. Algunha intervención neste punto? Ariana, ten a palabra. Espera un segundo, a ver se me fai este cacharro. Tes a palabra, Ariana. Grazas. A ver, eu simplemente unha intervención moi pequeniña. Non sei se realmente esta desafectación ou desafección, ou como se diga, beneficiará realmente a eses dous veciños. É dicir, se quixésemos beneficiar, eu creo, a eses dous veciños, dende o BNG creemos, con ese camiño que se debería, dende a nosa opinión, é limpalo, telo en boas condicións para poder utilizalo, porque é que ambos os dous veciños teñen dos dous lados dúas parcelas que son solares, son edificables e son solares de gran tamaño. Non creo que se lles faga ningún favor pechando ese camiño ou, en todo caso, vendéndolle Bueno, pois esa terra, non sei a que prezo, ademais, e pequeno favor se lle fai porque se edifican na parte de arriba contra a pista do Santón nun futuro, que pode ser, bueno, pode ser, sobre todo un deles ten familia como para que poida edificar alí se quere. Non van ter entrada por arriba, entón van ter que pasar por diante, calquera que edifique na parte de arriba, vai ter que pasar por diante da súa entrada e da súa casa. Con iso quero dicir que nós imos votar en contra por unha cuestión de coherencia, porque xa votamos en contra da outra vez porque isto non, bueno, non ten moito sentido. Deixar que as silvas coman un camiño e despois venderllo a dous veciños ou desafecto, bueno, non ten absolutamente ningún sentido. Pero é que non creo, e só quería dicir isto, que os beneficie a ningún dos dous, ademais. O sea que, nada máis. Gracias, Alba. Adriana, perdón. Turno para o PSOE. Tes a palabra, Alba. Bueno, bo día a todos e a todas. Eu tamén vou ser moi breve. Estamos falando do allegamento dun terreo público, un expediente que xa veu a pleno no ano 2022, daquela rexeitouse, bueno, pois porque non acadou os votos a favor que tiña que acadar, e estamos de novo con este tema enriba da mesa. Bueno, eu dende a bancada do Partido Socialista, pois non temos claro que isto repercuta positivamente no conxunto dos veciños e veciñas de Lalín, co cal pois, non podemos votar a favor, ao igual que o fixemos pois, naquel pleno do ano 2022. Entendemos que os espazos públicos e os camiños deberíamos conservalos e facelos accesibles. Dicían daquelas que este camiño pois, estaba en desuso, basicamente porque estaba sen limpar. Este eu creo que non pode ser un motivo para desafectar un camiño público, pois por esa regla de tres teríamos centos de espazos e de camiños no concello susceptibles de ser desafectados. E xustificar isto dicindo que pode ser unha fonte de ingresos para o Concello e que ademais o Concello se libera do mantemento, como se indica nos informes que veñen hoxe a pleno, pois estamos na mesma. Por esa regla de tres teríamos centos de camiños que se poden desafectar e suporían un ingreso e un gasto menos porque non habría que limpalos para o Concello. Eu creo que isto non pode ser unha xustificación e, dende logo, pois non vamos a votar a favor porque non temos. Gracias, Alba. Turno para nada. Ben, eu simplemente dicirvos que, obviamente, eu case coincido con Ariana no sentido de que eu non lle vexo unha utilidade, pero en definitiva é o que queren os veciños esos, e digo eu unha cousa, ese camiño a min cónstame que leva máis de 30 anos sin utilizar. Son camiños que hai moitos en Lalín, por desgracia, que están nesas condicións. Son camiños que sí, que existen, pero son auténticamente jatufeiros que quedaron así sin uso por parte de ninguén, porque non nos necesitaba ninguén para pasar por eles, se non houberanse tido preparados, e, polo tanto, eso é o que ocurre neste caso. En todo caso, Ariana, eu vou loitar, outra cousa é que consigamos ou non, o goberno de Lalín vai loitar porque a concentración parcelaria incluye os núcleos rurales. Os núcleos rurales, como saben, ahora mismo a lei de concentración parcelaria, e Goiás está nese proceso, precisamente temos que facelo neste mes de setembro, ahora hai que dicir que núcleos rurales entran ou non na concentración parcelaria. Por lo tanto, vaise ter reunión nas parroquias todas, na Veiga, en Xaxán, en Goiás, en Cristimil, en Galegos, vamos ter as reunións para dicirlle á Xunta se entran ou non as núcleos rurais. Os núcleos rurais non entran. Antiguamente, cando non había núcleos rurales, entraron, e a diferencia é sustancial. Mirad a concentración parcelaria de Sello, con todos os respetos, que ten os núcleos rurales sin concentrar e logo está concentrado o resto, e mirad a de Santiso e Meixome, que entraron os núcleos rurales. A diferencia é abismal. É dicir, comparar porque é voluntaria. É voluntaria. A lei está como está e teñen que votar o núcleo que queira entra e o núcleo que queira non entra. Xusto. Perdonade que vos diga que nós fixémolo, e o PP menuda nos criticou porque non o metíamos nós e tiñamos esas reunións cos veciños. No, pero teñen que os veciños querer, a maioría dos veciños teñen que estar de acordo, se non, non vale a pena facelo. Pero, en todo caso, nós agora en Goiás vamos ter reunións cos veciños para onde o queiran, é dicir, a Vilatuxe xusto, é que xusto a lei colleu a Vilatuxe xusto nese momento donde de feito hai un camiño que hai que desafectar, porque resulta que se fixo o núcleo rural non se podía facer e houbo un pleito e perdeuno a Xunta. Entón, eu o que me gustaría era que A máximo número de núcleos rurais posibles que entraran á concentración. Eu creo que é unha ventaxa. O que ocurre é que antes facíase a concentración toda a xunta da parroquia única e indivisible e agora faríase a concentración da parroquia, os núcleos rurales unha subconcentración e logo a concentración. Pero polo menos chega un camiño ancho do agro e entra na aldea pois ancho, e se non hai posibilidade ningunha. Bueno, a proba aquí temos os dous exemplos, Sello ou calquera outro deste última xeración, ou Santiso. A de Santiso é unha gran concentración, entrou todo, e en Sello, por exemplo, pois non. E a diferencia é abismal, parece que son parroquias distintas cando ambas as dúas tuveron concentración parcelaria. Entón, ben, vamos pasar a votalo. Votamos, perdón, votamos o punto este. Que? Sí, tranquila. Eu teño experiencia dirixindo plenos, se non a teño a esta altura, malo. Sí, eu non. Ben, Paco, fala de si vou votar. Vamos a ver, votos a favor, votos emitidos 18, a favor 9, non 2 do BNG, abstencións 7 de Compromiso e máis do PSOE. Paz e máis Carmen pois votan co grupo de goberno a favor. Polo tanto, serían 11 votos a favor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 abstencións e 2 en contra. O punto 5 é o mesmo de Maceira. Non fai falta discutir o de Maceira, non. Votámolo tamén. O punto 5. Votamos o de Maceira. No, che. É o mismo, é o mismo un camiño, é parecido. Bueno, é unha parroquia. Non, eu creo que non. Ben, vamos a votar o camiño, pero esos camiños estes que están abandonados, ojallá estuveran cultivados. Abandonou os usos e costumbres, os usos e costumbres. Eu teño camiños alí na miña aldea que eu de neno utilizábamolos e agora están totalmente a monte de hai 30 ou 40 anos e non pasa ninguén por el nin unha cabra. Vamos a ver, a ver. A ver, votade. Estamos votando o punto 5. Pablo, non me sale o teu voto, nin o de Begoña, nin o de Abelino. No, este é o 5. Camiño das Abelas. No, pero é o punto 5, é o punto 5, Mario. Eh? Ben, mira, para que non haxa problemas, como temos dúas personas conectadas telemáticamente e é un rollo, imos votar a mao alzada os puntos deste pleno, porque senón imos ter complicación toda a vida. Vamos co punto 5, votos en contra, vamos co punto 5, o camiño de Maceira. Votos en contra, o de Maceira. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e a Compromiso. E a favor? O Bloque e máis o Goberno. Eh? Sí. Ben. Imos co punto 6, modificación de crédito, perdón. O punto 6 é modificación de crédito, suplemento de crédito número 5. Queredes algunha aclaración deste crédito, deste suplemento de crédito? Non. Pasamos logo a votalo. Votos en contra? Non hai. Abstencións? PSOE e vos. Abstencións. Abstención PSOE e Bloque a favor o Goberno e máis Compromiso. Porque eu creo que ao meterlle dúas persoas telemáticamente, o sistema xa vai xustiño. O sistema, pero non vai a votación, o resto vai, eh? O resto vai todo, non vai a votación, a votación. Entonces aprobámolo por a favor o PSOE. Compromiso PP a favor, en contra ningún, abstencións PSOE 20. Correcto. Imos co punto 7, bonificación do IVE para o tema da uso agrario, o IVE das granxas, como sabedes. Tamén hai que aclarar algunha cousa, se non votámolo. Votos en contra, non hai, abstencións, non hai, a favor, aprobámolo por unanimidade. Eu o que dixen nas comisións, que sabe a Manolo de Castro esto, non? É un problema xa común. No, pero podemos superar, cando estaba aquí no pleno. Ben. Xa che dixen nas comisións que xa llo explicara Avelino. Vamos co punto 8. O punto 8 é a moción do Grupo Popular para manifestar o rexeitamento a calquera proposta que implique unha reducción sustancial de fondos europeos destinados ao sector agrícola no marco financieiro plurianual. Ten a palabra o concelleiro portavoz. Avelino, ten a palabra. Bos días a todos. Hoxe, pois, teremos aquí esta proposta, como non podía ser de outro xeito, para rexeitar rotundamente pois o primeiro borrador primeira proposta que saliu da PAC. Creo que é importante que nos vayamos todos pronunciando, porque quedan pois 2 anos longos de negociacións e desde o grupo do grupo de goberno, desde o Partido Popular e desde o Partido Popular de Galicia, temos claro que Europa non pode avanzar se abandona os seus gandeiros e aos seus agricultores. E, sin duda, que nesta proposta non pode avanzar de espaldas ás rexións, ás comunidades autónomas. É máis nestes días que eu creo que quedou claro que é máis necesario que nunca protexer a quen coida do noso rural, que son os homes e as mulleres que traballan nel e que manteñen Galicia verde e coidada, e que sin duda teñen que ver con tristura estas propostas feitas desde a distancia. Sin duda, a proposta presentada pola Comisión Europea para o marco financiero plurianual 2028-2034 é sinceramente decepcionante. Recentraliza fondos, dilúe prioridades e deixa as comunidades autónomas como Galicia fóra das decisións que máis lle afecta, precisamente a quen mellor coñece o territorio. Sin dúbida é un erro político de enormes magnitudes. Sobre todo porque a PAC non é unha subvención máis. É unha ferramenta vital para garantir a soberanía alimentaria, o equilibrio territorial, a loita contra o despoblamento e, sin dúbida, a preservación do medio ambiente de forma sostible. Pero máis importante, a PAC, aínda que se estén engañados, non é unha subvención ao mundo rural. A PAC é unha subvención ás grandes cidades para ter alimentos a un precio asequible e para que o territorio estea coidada. E sin PAC non hai vida no rural e afógase o rural, pero quen máis vai a sufrir as consecuencias, sin duda, nun largo plazo, van ser as grandes cidades. Por iso, desde aquí, presentamos este rexeitamento a esta proposta da PAC e instamos, coa mellor das voluntades, aínda que é chamativo o silencio, a que o Goberno do Estado se poña a traballar e negocie nestes 2 anos que se abren a nova proposta da PAC. De forma totalmente constructiva e sin crítica ningunha ao Goberno do Estado, o que lle pedimos é que, neste caso, defenda a Galicia, defenda as comunidades autónomas e que permitan que nesta nova PAC as rexións, as comunidades autónomas sigan tendo o peso necesario, os gandeiros e os agricultores sigan tendo o peso necesario na PAC, porque calquera proposta que se faga das espaldas ás persoas que están no territorio, que coidan do territorio, que o habitan e que producen alimentos no territorio, vai a ser nefasta e negativa para o noso rural. Pola nosa parte, nada máis, esperemos que teñamos esta unanimidade en rexeitamento a este primeiro borrador que se presentou para a PAC 2028-2034. Gracias, Avelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana ten a palabra. Chámame moito a atención que comeces dicindo que hai que protexer a quen coida o rural cando deixastes nos incendios, na vaga de incendios, Aldeas enteiras abandonadas, arderon casas, ardeu o noso patrimonio natural, e o mellor exemplo que tedes para sair despois diso é a conselleira de Medio Ambiente que vén a Dozón a preocuparse polo Tecor ou a conselleira de Medio Rural que non aparece. E dígocho a ti porque eres o responsable de Medio Rural, que tamén me parece interesante terte entre nós para que nos expliques este tipo de cuestións. Primeiro, a proposta vén da Comisión Europea, vén impulsada dende alí. Eu non sei se coñecedes a unha señora que se chama Úrsula von der Leyen. Non sei se vos sona de algo, é do PP europeo, do Partido Popular Europeo, e non sei que votaredes, despois de todos estes discursos, é moi amiga de que Sánchez, votaredes cando nese momento vos chame a capítulo e vos diga votar aquí. Primeiro, a estratexia das dereitas, vós estades incluídos, é priorizar defensa fronte a rural. Iso primeiro. A ver se sabemos e nos queda hoxe claro de onde nos vén o regaliño. Mal, para non irnos de aquí cun discurso que é moi sentido pola túa parte, pero que logo as accións son outras. E logo, dentro desta moción, hai un momento no que pon textualmente que Galiza vén sendo exemplo de xestión responsable e eficiente no financiamento destinado ao apoio do rural. Mira, vouche dar uns exemplos, voulle dar de boa xestión da Xunta de Galiza en medio rural. O 70% das axudas dos plans de mellora foron rexeitadas a pesar de cumprir con todos os criterios o ano pasado, o 70%. Só o 3,5% dos gandeiros e agricultores teñen menos de 35 anos. O 3,5%, é dicir, dentro de uns anos imos ter unha crise, vale, que nos vai levar a onde nos estades levando vós durante todos estes anos de gobernos. Pecha unha explotación ao día de leite. A conselleira de Medio Rural está contenta, reúnese coas empresas lácteas, en vez de reunirse cos gandeiros e dicirlle por qué acepta que sexamos os do Estado que menos cobramos por litro. A parte, sí, é unha risa e sobre todo hai que rirse cando, Avelino, se penaliza as explotacións de pequeno tamaño, que é as que nos rodean principalmente no Deza, pola produción, por cantidade, penalízase, non por calidade. Outra cousa, votastes a favor do Tratado de Mercosur. Repito, van entrar toneladas, toneladas de produto que non cumplen cos nosos requisitos, cos requisitos que a nós nos son obligatorios. Quere máis tempo? Sí, un minuto. Tedes o país a xestas, temos a superficie agraria útil moito máis baixa que a media europea. Non sodes capaces de poñer o país a producir. Se tivésemos que producir alimentos para nós, non seríamos capaces de producilos nin para un mes. E isto ocorre despois de 16 anos de goberno do Partido Popular. Xestionades as crises sanitarias do bovino e do ovino da peor maneira que se puido xestionar cando se fixo. Nin fostes capaces de facerlle fronte á lingua azul, nin fostes capaces de facerlle fronte á EHE e quedou clarísimo, quedou clarísimo. Foi unha auténtica vergonza, Avelino. E incluso saíches ti nas noticias ca túa vaca protestando. Imagínate. Hai 4 millóns de euros do 2023 e do 2024 destinados ás explotacións ecolóxicas procedentes de fondos FEADER que non se sabe onde están. Desmantelades os centros de investigación agraria, como por exemplo Mabegondo. E senón, irlle preguntar aos profesionais que traballan alí e que son básicos para o avance do sector agrogandeiro. Impuxestes a obligatoriedade da presentación telemática da documentación. Estabades moi preocupados porque os señores e as señoras non eran capaces de rexistrar os galiñeiros. Agora, que non sexan capaces de rexistrar a PAC telemáticamente preocúpavos bastante menos. Eso non vos trae tanta preocupación. Así que miren, entre a señora von der Leyen, que as súas propostas de menos alimentos, máis defensa, e vós, que cando vos chegan os fondos non sabedes que facer con eles e os xestionades de maneira bastante deficiente, temos un conxunto que para o rural é bastante perigoso a curto prazo, xa non digamos a longo. Nada máis. Gracias, Ariadna. Turno para o PSOE. Ten a palabra Anxo Álvarez. Vale. Moitas gracias. A ver, nós vamos a apoiar esta moción por varias razóns. En primeiro lugar, porque efectivamente tanto o sector agrícola como o sector gandeiro son dous sectores estratéxicos para Lalín. Son dous sectores moi importantes económicamente, tamén son dous sectores moi importantes simbólicamente para todos os lalinenses. E, en segundo lugar, imos a apoiar o que piden esta moción por pura coherencia, porque é o que vén facendo o Partido Socialista dende o minuto un, dende que se coñece, dende que se ten noticia que a Comisión Europea propón recortar fondos para agricultura e gandeiría no orzamento europeo. Realmente, a maioría das cousas que vostedes piden nesta moción son iniciativas que xa puxo en marcha o Partido Socialista dende que se ten noticia destes recortes. Vostede di que é chamativo o silencio do goberno, Avelino. Bueno, voulle recordar algúns titulares, poucos, destes últimos 5 anos de goberno do Partido Socialista. Mire, febreiro de 2020, bloqueo en Europa por los presupuestos. España quiere recortes cero en agricultura. Novembro de 2023, España plantea blindar los fondos de cohesión y agrícolas de los ajustes del presupuesto de la Unión Europea. Xullo de 2025, el ministro Luis Planas anuncia que el Gobierno se opondrá con absoluta firmeza a que haya un recorte de la política agraria común. E un último e bastante significativo tamén de xullo de 2025. España rechaza subir el gasto europeo en defensa a costa de fondos regionales y agrícolas. O goberno español manifestou o seu apoio ás organizacións agrarias que se mobilizaron en Bruxelas en xullo de 2025. O goberno español está a negociar con outros estados membros da Unión Europea tentando artellar unha fronte común para opoñerse aos recortes que propón a Comisión. Polo tanto, o compromiso do goberno socialista está fóra de toda duda, é claro e é rotundo. E dende logo vaise dar a batalla durante estes 2 anos de negociacións que se abren para que os recortes non cheguen aos agricultores e gandeiros galegos e españois. Eu creo sinceramente que aquí todos estamos contra estes recortes e todos imos votar a favor da súa moción e en contra dos recortes que propón a Comisión Europea. Pero tamén creo que este é un debate político e non é, como dixo vostede, propostas que están feitas dende a distancia. Son propostas que fai o Partido Popular Europeo, a dereita europea. Non o digo eu, dio Moreno Bonilla, presidente da Xunta de Andalucía. Me da igual quien lo haya planteado. Probablemente lo han planteado compañeros nuestros del Partido Popular Europeo, a quienes respetamos, pero no estamos de acuerdo y lo vamos a decir alto y claro. Non están de acordo, solo faltaría. Pero bueno, como dixo Ariadna, bueno, pero hai que saber de quen vén esta proposta. Perdona, Anxo, quere máis tempo, espera. Sí. Espera que... Porque unha vez máis as dereitas propoñen recortes e unha vez máis os socialistas opóñense con firmeza a eses recortes. Polo tanto, repítese un vello esquema que xa coñecemos. E unha última cousa para rematar. Vostede é concelleiro de Medio Rural, aquí hai un concelleiro de Agricultura. Vostedes teñen algunhas competencias neste sentido e, desde logo, poden facer moito por promocionar a nosa agricultura e a nosa gandeiría. Anunciaron a creación do selo Lalín Calidade para poñer en valor carnes, lácteos e outros alimentos producidos en Lalín. Anunciaron que se crearía unha plataforma online para comercializar estes produtos dentro do programa Lalín Smart City. Anunciaron tamén que se dedicaría unha planta do edificio Manuel Rivero para a promoción dos produtos agroalimentarios de Lalín. Anunciaron outra planta do edificio do Manuel Rivero para apoiar a transformación dos sectores tradicionais estratéxicos. Entendo que se referirían tamén á agricultura e gandeiría. A min gustaríame que aproveite a súa réplica o concelleiro de Medio Rural e que explique en que punto están todas estas medidas de apoio ao sector agrícola e gandeiro que no seu momento anunciou o goberno de Lalín a bombo e platillo. Terminaches? Sí. Sí, gracias, Anxo. Ten a palabra Miguel Medela. Hola, bos días a todos e a todas. Bueno, pois esta moción está moi ben aquí pa que todos votemos a manifestación de que non queremos que se rebaixen nin saquen as axudas Unha pode ser a da PAC, pa que os nosos gandeiros que tanto necesitan, non? Porque creo que aos gandeiros agora mismo lle sacamos unha axuda como pode ser a da PAC, pois mitad deles terían que cerrar as súas portas, non? Pero, dende logo, aquí, dende logo que vamos votar os catro grupos a favor, pero donde se toman as decisións en Europa, alí en Bruselas, e dende logo que Compromiso, pois, por desgracia non temos representación, pero si teñen os tres grupos que hai aquí, e é donde ustedes teñen que facer a forza pa que o seu voto, pois, sigamos con esas axudas, non? Nós, desde logo, que vamos a estar sempre a favor das axudas aos nosos gandeiros tan necesarias. Nada máis. Gracias, Miguel. Turno para Avelino. Ben, primeiro quero facerlle unha reflexión a ver se aprendeu algo o señor Anxo. Ve como desde o mismo partido se pode criticar e dicirse cando non está de acordo? A ver se no Partido Socialista aprenden, que sempre son moi sectarios, e ve como nós non temos ningún problema en dicir cando algo non está ben feito, é un simple concelleiro ou un presidente dunha comunidade autónoma ou o Partido Popular de Galicia. Gustaríame ver ao Partido Socialista de Galicia ou a vostedes mesmos xa, que son máis humildes como é o meu caso, criticar algunha vez a Pedro Sánchez e as cousas que fai. Ve como é posible, non salen sarpullidos, nin pasa nada, porque se digan as cousas que non están ben feitas. Señora Fernández, vostede fixo aquí unha descripción, como sempre, do rural, a que fai sempre o Bloque Nacionalista Galego, que en parte está ben que fagan esa descripción que xa ninguén lles cree, dese rural que pintan, na que todo é negro, na que todo é oscuro, e na que todo é un drama, e por suposto que hai moitas cousas que solucionar, pero para nada existe ese rural que vostede pinta. Mira, dicíame vostede, é que non quero entrar nesa polémica, pero hai que ter valor pa vir preguntar aquí e dicir o que dixo sobre a conselleira de Medio Rural. Sabe onde estaba a conselleira de Medio Rural? Nos centros de mando, dirixindo os voluntarios, recollendo comida para darlle aos animais. Sabe onde estaba a súa líder? De vacacións, as cales interrumpiu pa convocar unha manifestación. Mentras Galicia ardía, os do bloque os que estaban eran encargados de montar unha manifestación. Eso era o que estaban facendo vostedes, mentras a conselleira de Medio Rural estaba traballando e sacando as axudas e ser os primeiros en sacar unhas axudas enormes en Galicia para os nosos gandeiros, os agricultores e para o rural. Iso era o que estaba facendo a conselleira de Medio Rural. Estaba vostede, é que ese sectarismo non as deixa, non, sí que o vin, señora Fernández. O seu sectarismo non o deixa ver, criticando aos cazadores sempre, con esa obsesión. Mire, os cazadores hai que protexelos, sabe por qué? Porque fan bastante máis polo mundo rural, polo monte, que fan moita desa xente que vostedes protexen, porque eles fan estivadas no monte, eles fan desbroces, e é fundamental protexer a un colectivo que vostedes discriminan, que vostedes sempre están en contra del, como é o colectivo dos cazadores. Porque a xente da caza non só pensen que hai que ir cazar un domingo. Os días que chove van ao monte, coidan dos animales, fan soltas, fan desbroces, e son unha parte e unha pata fundamental da conservación do noso monte. Por moito que lle doia, eso é a realidade. Inda que vostedes están empeñados en criticalo un día sí e outro tamén. Claro, fala vostede de que no rural de Galicia non se queda nadie. Bueno, oxalá se quedara moita máis xente, pero comparado con outros sitios estamos moitísimo mellor. Solamente no ano 2024 resolvéronse 413 incorporacións de xente nova, de mozos e mozas que se incorporan ao medio rural. Búsqueme vostede unha soa comunidade en toda España que soamente no ano 2024 incorporara a máis de 400 mozos e mozas ás súas empresas asentadas no rural, que ese é o que necesitamos e é a xente que necesitamos no rural, a que vai para traballar nel e a que vai traballar nel e a que o vai coidar. Ese é a que necesitamos. Podería entrar aquí, é que vostede, é que dixo tantas cousas, señora Fernández, tantas cousas, que claro, está moi ben o discurso que vende, pero choca ca realidade. A lingua azul, claro, por suposto que foi unha situación que ninguén contaba, porque evidentemente polo clima, cada día temos máis mosquitos e bichos, xa non lle vou explicar a vostede que veñen de outros sitios e que nos están provocando diferentes enfermedades. Este ano xa hai outra enfermedade nova, pero bueno, como actuou desde Galicia, como se actuou cos protocolos que se fixeron en Galicia, hasta a vacunación gratuita que se fixo, que non se fixeron noutras comunidades autónomas. Claro, é certo que vostede, eu tamén quería ter un helicóptero na miña casa, pero non é posible ter un helicóptero na miña casa. Entón, a Xunta de Galicia traballou e fixo dentro das posibilidades o que había que facer. E unha vez máis foi referente a nivel nacional, e hasta o reconoceu o Ministerio de Agricultura, Galicia foi referente sanitariamente e somos unha comunidade. Que vostede o sabe, sanitariamente a comunidade galega é unha das mellores comunidades de España, tanto nos protocolos de vacinación como o estatus sanitario que ten Galicia. E iso é o dato, esa é a realidade, e iso é incontestable, que Galicia somos unha referencia no eido sanitario e na clasificación sanitaria do noso ganado. E iso é gracias aos gandeiros e gracias ao traballo da Xunta de Galicia. Mire, non lle vou entrar en máis polémica. Nós, como sempre, desde o Partido Popular, seguiremos traballando, seguiremos axudándolle á xente e vostedes sigan ca pancarta intentando prender lume na calle, inda que creo que desta volta non lle saliu moi ben e a xente tampouco lle comprou moito o seu discurso. Moitas grazas. Pois moi ben, para rematar este punto, confirmar que antes de nada un apunte, Miguel, no tema da concentración parcelaria, ao mellor interpretouse que eu dixen que decidían os veciños. Non, quen decide é o Concello. O Concello é o que pide que núcleos rurales entran ou non entran na concentración parcelaria. Agora ben, nós facemos unha consulta para ver se a maioría dos veciños están de acordo se non pedir que entre un núcleo rural cando non queren os veciños que están alí que entre é matar as moscas a cañonazos. Entón, nós imos pedir, que non pide o Concello, nós imos pedir que entren os lugares donde os veciños, a gran maioría, queren que entre, porque se a maioría non queren que entre, é mellor non metelo. Entón, quen o pide é o Concello, pero, lóxicamente, a consulta de facerlle aos veciños, sí. Pero, perdón, eso foi o que fixéramos nós. Ninguén quixera entrar, só dúas aldeas quixeron entrar, dous núcleos quixeron entrar. Os outros todos rexeitaron de non entrar. E cales núcleos entraron? Vale, bueno, é igual. Pero é que en Vilatuxe non... Ah, era outra. Sello. Vale. Ben, para rematar o punto este, non cabe duda que Galicia, igual que o resto en xeral de España, pero a España gandeira, por así decilo, queda moi perxudicada nese borrador, que ahora mismo non está de acordo ninguén con el. Eu pódolles decir que este venres, motivo polo que tuvemos que cambiar o pleno pa hoxe, houbo unha comparecencia do ministro polo tema dos incendios, e eu, como estou na mesa, que son vicepresidente desa comisión, estaba á súa esquerda, e tuven oportunidade, polo menos nas etapas de descanso, de compartir con el algunhas cousas. Entre outras cousas, o ministro está tan desacordo ca PAC na materia gandeira como a nós. Non teñades ningunha duda, non teñades ningunha duda. Que ocurre? Que, bueno, Europa é o que é Europa, non vos engañedes. Europa, a von der Leyen, pois, quen apoiou, está aí claro quen apoiou. Por lo tanto, aparte que lévase moi ben con Pedro Sánchez, o sea que non vai haber ningún problema, porque xa en canto que Pedro Sánchez... Que sí, que sí, que sí. Pero digo que ademais a von der Leyen lévase moi ben con Pedro Sánchez, entón cando Pedro Sánchez lle diga que isto perxudica a España, ao mellor por faille caso. Bueno, eu que digo é que o ministro cónstame que non está de acordo, é dicir, cónstame a nivel persoal, porque tuve, como vos digo, o venres hasta tomamos café xuntos, estuvemos alí, bueno, falando na parte que tocaba fora da comisión, e cando acabou, dixe, bueno, dá a sensación de que neste tema da PAC estamos todos de acordo. Sí, que estamos todos de acordo. Entón, por parte do ministro non hai ningunha dúbida, eso quere dicir que o goberno tampouco está de acordo con esa PAC, e nós non estamos, por suposto, de acordo con esa PAC porque, obviamente, saímos perxudicados. Ahora ben, xa se sabe que Europa, cando sale perxudicado, se dentro dos perxudicados tamén vai Alemania, hai unha visión. E se non vai a Alemania, pois hai outra visión. Entón, non cabe dúbida que a locomotora máis importante que ten Europa ahora, sin duda, é Alemania, e é un tema a ter en conta. Así que confiemos en que haxa sentido e que ese borrador pois, se poida cambiar. Algunhas cousas vánselle cambiar, outras non se van a cambiar. E Ariana, eu entendo que vostede como parlamentaria autonómica faga ese tipo de discurso, pero eu asegúrolle que tanto a conselleira de Medio Rural como Alfonso Rueda estuveron. aplicados ao máximo na vaga de incendios. Mire, vostedes son moi novos, pero os que xa levamos moito tempo nesto vivimos vicisitudes ao largo de toda a nosa vida política, algunhas delas que eu podíallas contar en primeira persoa porque as vivín eu. Sendo eu presidente da FEGAMP, houbo unha vaga de incendios criminal no ano 2007, gobernaba o bipartito. E recórdome cando Suárez Canal me chamou a min como presidente da FEGAMP pa que botáramos unha man aos concellos e despois chamoume Touriño. Por certo, levei unha multa de tráfico por vir, chamoume Touriño, como era o presidente, le paso al presidente, sí, pásame ao presidente. E viña falando por teléfono, pilloume tráfico e paguei unha boa multa e máis quitáronme 3 puntos. Acórdome perfectamente. A única vez que me quitaron 3 puntos por vir falando con Touriño ali por... A única vez que me quitaron 3 puntos, pero xa o recuperei, eh? Pero quero dicir que acórdome daquela vaga que ardeu Galicia tamén parecido, non? Eu que digo é que, a ver, botar a culpa do abandono do medio rural un partido ou outro forma parte da labor, <clears throat> digamos, de goberno e oposición. Cando eres goberno, non me acordo porque un tamén o disco duro tamén se vai deteriorando co paso dos anos. Entón, pois, xa non me acordo exactamente por onde viña a cita, pero eu acórdome dunha cita que decía: cuando era niño pensaba como niño, ahora que soy adulto he dejado atrás las cosas de niño. Ben, é unha cita de algún erudito sin duda importante, que ahora non me lembro mesmo do nome, pero cando un é oposición, pensa como oposición, e cando é goberno, pensa como goberno. Non nos engañemos. Entón, con estas condicións que se deron este ano, estuvera quen estuvera no goberno, houbera tido un problema parecido. Ou acaso pensades que se en vez de estar gobernando o Partido Popular neste momento estuvera gobernando só o Bloque, que ibades coutar os incendios mellor que se coutaron? Non, porque Galicia ten bastantes medios proporcionalmente á comunidade que mellor dotada está para combatir os incendios e ten bastantes medios, ten bastantes bos profesionais e simplemente que se dou un cóctel pois imbatible como se dou naquel momento no ano 2007, que vos non vos acordará, pero a min sí me acorda dos problemas que tivéramos. Así que, sin máis, vamos a votalo, confiamos en que non a von der Leyen, que a von der Leyen vai facer o que lle poñan alí encima da mesa. O comisario de Agricultura pois bote unha mao e vexa que España pois que saímos moi perxudicados e como ben sabedes, pois cando se prexudica o rural prexudícase España. Así que vamos a votalo e agradecervos se votades a favor, pois agradecérvolo moito. Sí, vamos votar a mao alzada. Vamos votar a mao alzada. Votos en contra, non hai. Abstencións, non hai. Aprobámoslo por unanimidade. Apróbase por unanimidade dos 20. Imos co punto siguiente, que é a moción de compromiso para que se adapte un proxecto de reforma da Rúa B e se realice un estudio do plan de tráfico. Ten a palabra Rafael Cuiña. Moi ben, digo que o señor alcalde hoxe deixou un titular, sen dúbida, recoñecendo que comeza a ter o disco duro deteriorado. E iso, bueno, pois está ben que dixo vostede, non o dixen eu, eh. É Avelino. Coma eu creo que non hai naide que o utilice que bueno, non se lle deteriore un pouco. É a Avelino decirlle que dixo que non, que lle gustaría ter un helicóptero na casa, coa cantidad de medios que pediu a Xunta ao Estado para a extinción de incendios, casi pode telo perfectamente en breve. O sea que deséxolle moita sorte que se llo dan, claro. Bueno, moi ben, pasando a cuestións máis serias, esta é a segunda vez que este grupo trae a pleno a cuestión relacionada coas melloras na Rúa B, non? Estamos falando da que probablemente sexa a rúa con máis densidade de población a día de hoxe en Lalín, unha rúa que comezou a facerse nos anos 70. Estiven estes días repasando hemeroteca a este respecto. No ano 2009 o propio goberno de Lalín, presidido en aquel momento tamén. por José Crespo, sacaba unha especie de plan de melloras, chamábanlle Ecovías en aquel momento, para facelo decían, en 6 puntos concretos da Rúa B, con espazos verdes, tamén con plazas de aparcamento, os lombos de burro que despois foron posteriormente rebaixados. Eu creo que é un proxecto que quedou seguramente ben intencionado, pero que quedou a medias, e eu que vivo cerca, moi cerca da Rúa B, e que paso bastante por alí camiñando, de xeito casi permanente hai veciños que se queixan da situación desa rúa, non? De que é manifestamente mellorable. Eu sei que este grupo ao que represento pactou co goberno a axenda urbana, cuestión da que estamos a favor, das améndoas centrais tamén, que probablemente sexan prioritarias para despois ir desenvolvendo outras zonas de Lalín, pero consideramos que a día de hoxe a rúa con máis densidade de Lalín debe ter unha atención especial. Estamos vendo como en toda Europa se está practicando cuestións como a plataforma única, que eu creo que é unha rúa absolutamente ideal para esta cuestión, despois que se estudie un plan de tráfico, porque creo que se dan todas as circunstancias necesarias para que esa rúa poida ser valorada como de dirección única en, evidentemente, coordinación con outras rúas achegadas a que da que estamos falando, e despois que seguramente é o dedo tapando a lúa, pero creo que no ano 2025 roza o ridículo que esa rúa se siga chamando Rúa B. E a mí me gustaría que hoxe, en este pleno, porque sei que no fondo estamos todos absolutamente de acordo con esta cuestión e ninguén pretende, non é o meu caso, non é o caso de quen lles fala, apuntarse un tanto político, pero eu creo que podíamos salir deste pleno hoxe con un acordo de que esa rúa, por consenso, pase a ter o nome do pai da patria galega, que pase a chamarse Rúa Castelao, cando a Rúa Castelao en estos momentos é unha rúa pequena que non viven veciños alí, e pode denominarse pois probablemente a rúa máis importante que queda en Lalín, sen nomenclatura, pois chamarle Rúa Castelao en homenaxe ao pai da patria galega, non? E isto que quería plantexar, unha moción propositiva, unha moción constructiva, que me gustaría que valorasen o resto de grupos, tendo claro que nós temos pactado tanto a axenda urbana como comezar pola améndoa central, que nos parece ben, pero queremos que xa chegou o momento pois darlle un impulso, insisto, á rúa con probablemente máis densidade de poboación no casco urbano de Lalín. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para Bloque Nacionalista Galego. Paco Vilariño ten a palabra. Ben, bo día. Nós nesta moción estamos totalmente de acordo. E estamos totalmente de acordo porque é unha proposta co BNG levamos facendo desde hai moitísimos anos. Incluso poderíamos etiquetala unha proposta histórica, tanto que o seu amaño como aínda máis o que é poñerlle o nome a esta rúa, o nome de Castelao, non? Un nome que efectivamente, igual na definición que facía o portavoz de Compromiso aí, recae o problema para non facelo, non? Non, senón non lle vemos ningún problema é que desde logo un goberno como este pois non faga realidade algo que sabe que tería o consenso absoluto da corporación, non? E desde logo non será por non pedilo, eu creo que desde sempre, eu polo menos desde que milito no BNG, que xa choveu, sempre pedimos para esta rúa este nome, non? Polo tanto, creo que se non se fixo é porque non quiso o Partido Popular, e en todo caso, bueno, pois creo que efectivamente podemos sacalo e así sería idóneo por consenso sin ningún problema, non? Respecto ao do arranxo da rúa, bueno, nos chegamos a presentar, creo que nestas eleccións últimas, non, nas anteriores, até un proxecto, unha proposta de actuación nesta rúa, non? Incluso cuantificada económicamente, e facíamos a proposta, se non me lembro mal, en tres anualidades, polo coste importante, porque é unha rúa, obviamente, dunha extensión importante e, polo tanto, sería unha cuantía importante esa actuación. Eu creo que, desde logo, a axenda urbana da que o BNG é máis que evidente que non participou e que é moi contrario a ela, porque entendemos que é un bluff,. Vamos xa pasamos o ecuador deste mandato e vemos como non hai absolutamente nada, é excusa para non facer nada para este goberno, porque ademais o problema non é poñer etiquetas, senón o problema é que vostedes defenden un modelo arcaico de mobilidade urbana e, desde logo, pois nada, a axenda urbana a vostedes o que lle permite ter esa excusa para, como se está demostrando, non ter ningún avance ao respecto, non? E tamén, obviamente, resultado da súa nefasta xestión económica que non lle dá músculo para poder actuar, neste caso, nunha rúa tan importante, cunha cuantía tan importante, non? Mira, aquí hai moitísimas rúas que hai que actuar. E a Rúa B é máis que evidente que é unha delas e, desde logo, as excusas que vostedes poñen non valen. Nós temos ya te proposto sentarnos a consensuar prioridades de rúas, pero cunha finalidade, non actuar un ano nunha rúa, noutro ano noutra, sin desde logo ter unha cohesión e que responda desde logo un modelo que sexa de futuro. Bueno, vostedes rexeitaron sistemáticamente esta proposta do BNG e, polo tanto, creo que era un bo momento, desde logo, para que se deran conta que hai actuacións que ademais son resultado da súa política urbanística nefasta ao longo dos anos de favorecer a especulación, clarísimamente, un modelo, desde logo, que perxudicou clarísimamente o interés xeral deste concello e, polo tanto, creo que sería moi interesante que admitiran o seu fracaso de modelo urbano, que hai que cambiar radicalmente neste sentido e que evidentemente bueno, pois hai prioridades e nós entendemos que a Rúa B é unha delas sin dúbida ningunha. Gracias, Paco. Turno para do Vallegroso. Doulo a Mario. Mario ten a palabra. Gracias, pois, moi bos días. Ben, estamos ante unha moción que presentan os compañeros de Compromiso que xa veu a pleno, foi aprobada por unanimidade. Efectivamente, seguimos sin coñecer ningún tipo de avance, como nos recordou o portavoz de Compromiso. E nós non só estamos a favor do arranxo e mellores da Rúa B, e tamén, por suposto, do cambio de nome. E tamén nos parece boa proposta a de Castelao, pero a Comisión do Rueiro creemos que xa ten outro nome decidido, que despois, pois, imagino que nolo dirán. Dende o noso grupo sempre apostamos pola humanización das rúas Humanizar e dinamizar. A Rúa B a que se refire esta moción é unha das rúas da nosa vila con maior densidade de poboación, polo tanto, merece al menos un estudo. Humanizar sirve para alcanzar unha aceptable calidade de vida na rúa, para pasear, trasladarse, comprar, descansar, etc. etc. A fórmula é sinxela: aceras anchas, arbolado, xardíns, iluminación, bancos, etc. etc. Cidades como A Coruña, Lugo, Pontevedra, entre outras, son un claro exemplo de humanización. As directrices europeas para reducir as emisións camiñan neste sentido. Unha vila onde se aposte pola humanización é unha vila con vida, con dinamismo, sempre irá en beneficio dos negocios e das persoas. Neste sentido, para que dicha humanización sea efectiva, estamos tamén de acordo en que se estude técnicamente a posibilidade de que a rúa pase a ter circulación nun só sentido, porque esta medida permitiría reducir o volumen de tráfico, gañar espazo público para peóns e ciclistas, disminuir ruidos e contaminación e mellorar a seguridade vial, especialmente para nenos, nenas e persoas maiores. Ademais, as rúas paralelas e transversais amplias permitirían unha fluidez do tráfico, non ocasionarían perxuizo á circulación da vila. Humanizar unha rúa é preparala para dar prioridade aos peóns e facer unha rúa habitable, respetuosa e de convivencia. Isto repercute positivamente na calidade dos seus habitantes. Así que, benvidas sexan estas propostas para facilitar a convivencia. Polo tanto, e remato xa, nós anunciamos que votaremos a favor desta moción outra vez que presentan os compañeros de Compromiso, por considerar que canto menos merece un estudo por parte deste goberno. E, por suposto, estamos a favor tamén dun cambio de nome máis atractivo que a rúa ben o merece. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Turno para o concelleiro delegado de Urbanismo, Pablo Areán. Non pises ti, xa vos dou a... Bos días a todos. Miren, propoñen vostedes tres puntos nesta moción, que se redacte un proxecto na amenda da central, que se incluya e coordina dentro do plan de tráfico e que se estudie o ordenamento desta rúa. Eso é exactamente o que nós queremos facer e o que nós propoñemos, ben o saben. Nós anunciamos que queríamos facer a Gran Plaza e mercamos os terreos. Encargamos xa o proxecto para a redacción da demolición das dúas casas para liberar o espacio. Encargouse tamén o proxecto da primeira fase da améndoa central, que ademais recolleuse en prensa recentemente, o titular, el Lalín encarga a redacción da primeira fase da améndoa central. El proxecto afectaría las calles Pintor Laxeiro, Molinera, Rosalía de Castro. Precisamente na liña que vostedes propoñen, humanizar esas calles, plataforma única e facela un pouquiño máis amable. Esta primeira fase tamén leva aparellada un estudio do tráfico que tamén vai incluído dentro dese plan de tráfico. Estánse a crear tamén un montón de estacionamentos repartidos por todo o casco, precisamente para aliviar tamén a carga de tráfico, que é importante no momento da construcción das rúas, para liberar esas rúas que terían unhas obras, e despois a posteriori tamén para liberar ese tráfico. Nós, que quero dicir con esto? Nós anunciamos que íbamos a actuar na amenda central e isto son probas que realmente non era palabrería, realmente son feitos que confirman o que estamos a facer. É dicir, na liña que vostedes propoñen nesta rúa B, que forma parte desta améndoa central. Pero sí que é verdade, non podemos tampouco enganar a ninguén. Nós temos que construir e facer de forma progresiva. Ímolo a facer desde dentro cara fora, ordenado, co plan que nós temos por diante. E, por suposto, tamén lle tocará a rúa B no seu momento. No tocante ao cambio de nome da rúa, xa o noso alcalde, como ben saben tamén, comentou en diversas ocasións que quería renomear esta rúa e tamén outras. E nós xa temos unha serie de propostas, pero non solamente para esta, senón para outras rúas, e sería ben debatilas na comisión do Rueiro ou no medio que teñamos en consideración e facelo o antes posible. Estamos de acordo en que eso é interesante e sería lóxico facer. Pero tamén é certo que todo isto que estamos a falar non se trata solamente de ideas e de intencións, trátase tamén de prazos e de financiación. Falaba vostede da axenda urbana, unha axenda urbana que aprobamos co seu apoio, pero non co apoio nin do BNG nin do Partido Socialista. A axenda urbana é un documento estratéxico de futuro, pero tamén é un documento que nos permitía ter ventaxas importantes á hora de conseguir subvencións europeas. Que sucede? Chegaron os cartos e o goberno do Estado, Partido Socialista cos seus amigos, teñen secuestradas estas axudas a día de hoxe. Os prazos son cada vez máis curtos. O goberno do Estado que ten secuestradas estas axudas estanos apretando cada vez máis, está impedindo que fagamos adiante, levemos adiante os nosos proxectos. E vostedes son conscientes, perfectamente conscientes, que se tiveramos xa estes cartos, posiblemente gran parte da améndoa central xa estivera executada. E moito me temo que ao final vámonos a arriscar a unha sanción incluso de Europa polo secuestro insistente de estes presupostos, destes cartos que non acaban de desbloquear. Nós votaremos a favor desta moción porque é a liña na que nós queremos traballar, no que xa estamos traballando, pero sí que é verdade que non podemos engañar a ninguén, non nos poñemos prazos porque, como vemos, non todo depende de nós, interésanos facelo o antes posible e así o intentaremos. Moitas gracias. Gracias, Pablo. Turno para Rafael Cuiña. Bueno, digamos que ponme un pouco nervioso escoitar no pleno que hai partidos secuestradores partidos secuestrados. Eu non sei, teño a mellor das consideracións do grupo socialista tanto a nivel local e o meu respeto tanto a nivel estatal. Ben, insisto, concelleiro e señores membros do grupo de goberno, señor alcalde, que temos pactada a amenda central, porque queremos en ese proxecto. É certo que PSOE e BNG lexítimamente non están a favor, pero a nós parécenos un avance, sobre todo pola cuestión que dixo moi ben o concelleiro de Urbanismo, de poder acceder a fondos europeos para poder facer estas melloras, que sen esta ferramenta da axenda urbana pois sería técnicamente imposible. Despois, o que plantexa este grupo, entre outras cousas, é que ao mellor este mandato pódese facer o proxecto de mellora da Rúa B. E comprometerse no seguinte mandato, goberne quen goberne, pois a irlo facendo por tramos, porque tamén somos conscientes das limitacións económicas e as necesidades que ten este concello. E despois, dicirlles que levamos falando xa moitos meses do tema da Comisión de Roeiro que non acaba de ir pa diante, e eu pido en este momento que se reúna durante o mes de setembro, se é posible, xa unha Comisión do Rueiro para consensuar unha serie de nomes e dicirlle que nós, co grupo de goberno, temos máis ou menos pactado que se pode chamar Rúa Castelao a Rúa B, Rúa Presidente Manuel Fraga, presidente, insisto, Manuel Fraga, recollendo a súa traxectoria como presidente da Xunta, non a anterior a ser presidente da Xunta, e tamén a Rúa Manuel Abeledo e a Luis Quinteiro Fiuza, é a que temos falado entre o Goberno e Compromiso, e que se levará, supoño que á Comisión do Rueiro para intentar consensuar estes nomes. Nada máis, moitas gracias. Pois moitas grazas. Con respecto ao que decía o señor Cuiña, ao mellor interpretóuseme mal <coughs> cando dixo que tiña o disco duro, o disco duro. A ver, eu quero dicir que non é o mismo estar dentro da iglesia que repenicando. Se está repenicando, tes que estar fora. Entón, ese é o que quería dicir. Entón, non me acordaba porque o disco duro non é que funcione, é que durante toda a miña vida meténdolle cousas ao disco duro, chega un momento donde tanto eu e pasará vos a vos, por moi novos que pensedes que sodes, que chega un momento donde algunhas cousas por xa tes. Como me quedou remoendo a idea, quedoume remoendo, cando era niño pensaba como niño, e tal, agarrei e pregúntalle agora xa resolve todo o ChatGPT. E díceme o ChatGPT, dice que eso é primeira carta dos Corintios, capítulo 13, versículo 11. Claro, eu tantos anos no seminario, escoitei... Escoiteino varias veces ao largo da miña vida, por eso tiña o cenido de que había cuando yo era niño, hablaba como niño, pensaba como niño, razonaba como niño. Cuando llegué a ser hombre, dejé atrás las cosas de niño. Eu sabía, pero non sabía se era de algún filósofo ou de algún tal, e resulta que é a carta aos Corintios. Pero en todo caso, o que quero dicir é que aínda menos mal o disco duro aínda me vai funcionando bastante ben. Non me podo queixar se o comparamos con... Perdón? Sí, no. O disco duro externo hai que meter os discos duros externos os xustos, que despois, cando un mete discos externos non se controlan os discos externos. No, por eso che digo, os discos chégalle ben o que ten cada un, o que temos cada un, e o que non cabe duda é que cando estás na oposición fas a labor da oposición, que é o que lle pasa ao Bloque, que non quere estar na oposición en Galicia, e cando eres goberno, pois fas a función do goberno. E se algún día cambian as tornas, pois vai ocurrir ao revés, como ocurreu aquí. Eu cando era oposición actuaba como oposición, e cando deixei de ser oposición actúo como goberno. E eso pásalle a todos os grupos políticos, digades o que digades. Ben, vendo a moción de que presenta Compromiso. Eu non podo dar datas, Rafa. E non podemos dar datas porque, mire, entre outras cousas, pedimos para a Almendra Central o dentro dese proxecto europeo, con cargo ao que a idea que tiñamos do que pactamos con Bosco da axenda urbana, pois pedimos unha serie de cousas. E recordo, nos pedimos 15 millóns de euros. Xa sabemos que non nos van dar os 15 millóns de euros, pero darános algo, pero non sabemos o que. Cal é o problema? O problema é que, aínda que aos do PSOE lle coste reconocelo, o goberno está parado, porque está ocupado noutras cousas menos importantes. Entón, vamos a ver, mire, palabras de hai 3 días. Unha persoa que temos pa contacto destas cousas. Buenos días. Hoy terminaba el plazo de 6 meses para dictar resolución de los PAI y no han publicado nada. Tampoco hay nadie en el ministerio para dar información. Supongo que las vacaciones. Toca esperar. Esperemos que sea por poco tiempo. Un saludo. Ese é o que nos di o noso informador polos planes europeos. Terminou o plazo dos 6 meses e non se comentou nada. É dicir, decían que no mes de xullo que iba a sair, non saeu nada. Que iba a sair no mes de agosto, non saeu nada. Terminou os plazos 6 meses, non hai comunicación ningunha e nós aínda non temos a resolución europea. Que vai a ocurrir? Que cando non la dean, saben vostede que ten que estar prácticamente adxudicado, ou sea, funcionando a final do 27. Vai ser imposible. É dicir, cando agora resolvan, imagínense, que resolvan agora no mes de setembro o proxecto europeo, a primeira parte ten que estar finalizada no 27. Non nos vai dar tempo. É imposible. Pero considerando a prórroga que che dan un ano ou dous, un proxecto desta envergadura, nós aínda temos que encargar os proxectos. Imagínense que de repente ahora non lo conceden. Encargar os proxectos como pouco, bótalle 3 meses. Uns proxectos dunha certa dimensión, salvo da Plaza de Abastos que o temos redactado. Pero os outros, bótalle 6 meses. Logo bótalle as aprobacións, bótalle os permisos sectoriais, que un permiso de patrimonio pode che tardar en torno a un ano, e que un permiso de Aguas de Galicia, etcétera, etcétera. Entón, ao final, cando ahora se encarga o proxecto, se tuvera o proxecto feito, que non nos temos feitos nin nós nin ninguén, e tuvera os permisos sectoriais, poderíanos dar tempo. Pero se non, é imposible. Entón, cal é o problema? O problema. Para nada, eu supoño que, a ver, eu supoño que non lles caeralles a cara de vergonza se ahora cando nos resolvan, imagínese que se resolve en setembro, que nos digan que ten que estar executado a final do 27, porque saben que é perfectamente imposible. Nós daremos executado a Plaza de Abastos porque temos o proxecto feito e temos os permisos sectoriales xa concedidos. Entón, eso sí que o poderemos adxudicar, pero en todo caso, o resto a ver o que nos dan e, por lo tanto, vai depender moito deso. Eu xa lle dixen, creo que o dixen neste pleno, e quero que quede claro. A nosa idea, claro, que é executar o 100% da Almendra Central, executar a Gran Plaza, executar o do lado de baixo do Lalín Arena, os terreos que expropiamos, e facer as 7 áreas parroquiais, non? Ben, non cabe duda que esa é a nosa idea. A onde vamos chegar? Onde nos cheguen os folgos. Se temos folgos, imos máis adiante, e se non quedámonos antes. Eu pódolle dicir que a primeira actuación, digamos, potente da área central vai ser da Amêndoa Central e, se nos dan o proxecto europeo, que nos darán, executar a Plaza de Abastos e executar o entorno da Plaza de Abastos, o que é a calle Rosalía de Castro, plataforma única, quitarlle os pedroulos que se tropezan neles, como habíamos falado xa máis dunha ocasión, moer o asfalto que hai alí e botarlle unha capa de cemento, humanizar, digamos, porque as tripas están feitas todas fixémolas no ano, creo que 13 ou 12, ou incluso antes, están todas novas, polo tanto, primeiro atacaremos a calle Rosalía de Castro e a Molinera. Esas van ser as dúas primeiras que ataquemos xunto ca Praza de Abastos. E logo iremos indo, a nosa idea é que a emenda central contemple entre a rúa Ramón Aller e a rúa B, ambas inclusive, e coller desde os cabalos, máis ou menos desde onde están a escultura dos cabalos, que alí a carretera nacional, aínda que queres actuar non che deixan, ti a calle Arenal ou a calle Puente, que boa falta lle facía, non a podes facer de plataforma única, que non che deixa o Estado, porque é carretera nacional 525, o que é a calle Puente Nacional 525 e a calle Arenal é Nacional 640. Polo tanto, hasta aí podemos ir, máis de aí non podemos ir. <clears throat> Entón, salvo que se faga a circunvalación que está aprobada por parte do Ministerio, por acima de Goiás, entón nos poidan ceder ao Concello o que son, que sea unha aspiración que temos, que nos poidan ceder a rúa Arenal e máis a rúa Puente, que a poidan ceder para o Concello. Pero eso vai ser cando este feita a circunvalación, senón antes non. Entón, alí, a Almendra Central iría desde os Cabalos, pola calle Ramón Aller, pola calle Matemático Rodríguez, e máis hasta a rúa B, hasta a calle Avenida de Bos Aires. Todo ese paquete que queda no medio sería o que consideramos amêndoa central. E iso vai irse facendo en fases. Cando lle vai tocar, eu non me podo comprometer porque non sei nin os fondos que temos, nin donde os podemos quitar. Hai o plan Concellos, que é unha parte importante que pon a Diputación, hai os fondos europeos, que a ver o que nos dan e cando non lo dan, e despois hai os distintos convenios que podamos firmar ca Xunta de Galicia. Son tres as vías donde podemos quitar financiación. E eu vou a explorar, e eu o que lle podo asegurar é que o que consiga calquer outro concello similar, nós ímolo conseguir como mínimo eso ou máis. Eu espero que máis. Entón, temos a idea de facelo, pero sobre. A data non me quero comprometer porque non podo. E despois, con respecto ao do nome da rúa, sí que vamos a ter unha reunión, eu calculo que en setembro, a Comisión do Rueiro, máis que Comisión do Rueiro, non, a Comisión de Voceiros, porque a Comisión do Rueiro non existe, vamos ter. E temos que falar o que levamos falado de rúas esas todas pendientes, o tema de Castelao, eu de Castelao xa saben que a disposición do goberno é de que a rúa que ten, que é moi pequena, que non é acorde, encima nun ano como este ano, donde eu creo que máis o que menos pois nadie cuestiona a figura de Castelao, pois ao mellor sería rematar o ano deste ano, ano 25, cunha rúa nova para Castelao. A rúa B ou outra, xa o discutiremos. Eu non me comprometo a un nome nin ao outro para ningunha das rúas. Vámonos sentar, vámonos ver, eu vou intentar, se damos chegado a un acordo, pois de máximos perfecto, e se non, pois será de mínimos, pero estamos os grupos todos de acordo en que a rúa Castelao, pois cambiala para outro sitio. Así que, sin máis, vamos a votaro. Votos en contra, non hai votos en contra, abstencións, non hai abstencións, a favor, votamos todos, aprobámola por unanimidade. Señor alcalde, quero lembrar que houbo un político do PP, que nese caso non lle podo dar moita razón, que dixo que se Castelao vivise no século XXI votaría ao Partido Popular de Galicia. Ben, eu non teño ningunha dúbida. Pero eu non teño ningunha dúbida. Eu non teño ningunha dúbida nese sentido. Eu sí. O bloque diría que votaba el. O PSOE, creo que o PSOE non pide o voto de Castelao. O PSOE non, eh. Se votara, se vivira, votaría ao bloque. Podería ser votar entre o bloque e o PP. Desde logo o PSOE non o votaba, eh. No. Digo, a ver, porque sodes os que pero oiches, eso pode ser. Eso pode ser. Mario, non che por aí. É que vos facedes oposicións pa todo eso, non me jodas. O PSOE de Ceferino Díaz, non. O que, por certo, tiña unha boa amistade con el. Vamos alá ca siguiente moción, moción do PSdeG PSOE, para a situación da seca. E logo, oye, Alba, a ver se nos pode decir cando van resolver os proxectos europeos, porque todo Dios está en ascuas, pero tú, falo en España, eh? Estamos todos os concellos en ascuas, porque isto tiña que se resolverse en xullo, era o tope, e aínda non temos ningunha notificación. O problema é que no Ministerio non din nada. Pero bueno, eu supoño que algo que nos darán os 15 millóns, eu non quero ser iluso, pero a ver se nos deran tan siquiera a mitad. Imos ca vosa moción. Moción do PSdeG PSOE sobre a situación da seca. Ten a palabra, quen a dirixe? Ten a palabra Alba Forno. Do que dicía, eu estou convencida de que non é que algo vai a chegar, é que xa dixeron moitas veces que non iba a chegar nada, ao final chegaron. E Que non iba a chegar nada, non te entendín. O que non iba? Digo que dixeron moitas veces que de fondos europeos que alí non iba a chegar nada e vemos como ata agora pois foron chegando todos sin problema ningún, non? Home, só faltaría. Noutra orde de cousas tamén di que están á espera de saber cando se van a facer, cando se van a resolver estes fondos. Nós tamén estamos á espera de saber cando van a levar a cabo os acordos plenarios, por exemplo, digo porque é o que me veo ahora á cabeza, eh? Estamos á espera de saber pois, cando se van a resolver as axudas de material escolar, que, por certo, hai que levarlle o material escolar aos nenos cando empezan o cole, non en xaneiro nin en febreiro. Pero, bueno, vamos deixar o tema. Hoxe traemos a debate unha moción que fala dun tema eu creo que moi importante, que é o tema da auga. Falaba antes Avelino das axudas que estaban prometendo cando Galicia estaba ardendo. E eu creo que isto Perdona. Non vai, como di o alcalde, de botar balóns fora ou, como dicías antes ti, de botar balóns fora ou botar culpas dende o goberno ou dende a oposición. Eu creo que vai de que dende a política pois, temos que ser capaces de anticiparnos e temos que ser capaces de previr ante este tipo de cuestións que podemos atallar, bueno, pois en certo modo, non? Antes de que acontezan. Así o entendemos os socialistas. Parece que tamén hai exconcelleiros ou actuales asesores do Partido Popular que están pedíndolle ao seu partido, ao Partido Popular, que deixen o insulto e a crítica, que se lle ve pouco traballo, poucas propostas e moita palabrería. En todo caso, a escaseza de auga non é unha sorpresa para ninguén. Dende fai uns anos o cambio climático pois déixanos períodos de seca, cada vez son máis longos, e isto lévanos pois, a ter que tomar medidas e a anunciar restriccións no uso da auga, tal e como avanzan os expertos, pois isto cada vez vai acontecer máis a miúdo e de xeito máis prolongado. Os veciños son conscientes disto, as traídas veciñais sofren restriccións, os pozos secan, as fontes secan, etcétera, etcétera. Dende logo, a auga é un ben primordial, cada vez máis escaso, polo que creemos que é preciso responder con seriedade, con medidas efectivas e con medidas preventivas. Por isto, o que non entendemos é pois, a deixadez do seu goberno nesta cuestión. Que fixo o goberno municipal nos últimos tempos para adiantarse e atallar esta problemática? Bueno, aparte deste bando que se sacou xa en pleno agosto prácticamente, limitando o uso da auga, cando xa tiñamos a seca enriba, pois non fixeron moita cousa. Faltaron campañas de sensibilización, faltaron plans de aforro ata chegado agosto, cando xa había claramente falta de auga, faltou previsión e sobrou, como sempre, a improvisación. E, bueno, isto na liña do goberno do Partido Popular e da súa coherencia, vemos como semana tras semana o Concello prohibía aos veciños e veciñas regar as plantas, por exemplo, dos seus xardíns, ao tempo que se malgastaba a auga en regar as plantas dos, vámoslle chamar plantas colgantes da rúa principal. Eu creo que, dende logo, nós teríamos que dar exemplo. O que non podemos facer é pedirlle unha cousa á veciñanza, dicirlle o que non poden facer, mentres o Concello e o propio Goberno fai exactamente o contrario. Isto, dende logo, pois non é xestionar unha crise, é improvisar, e lévano facendo así dende fai anos. E o máis grave é que, ademais, había acordos plenarios que marcaban o camiño. No ano 2019 aprobouse por unanimidade elaborar un inventario, por exemplo, das traídas veciñais para coñecer o seu estado, para coñecer os usuarios, captación, necesidades, etcétera. Eu, a día de hoxe, 6 anos despois, pois sigo sin saber nada, nin se este inventario está rematado. Aquel día xa faltábanlle unhos flecos e xa estaba case feito, pero aínda non se sabe nada. Tamén no ano 2022, pois dende este mesmo grupo presentamos unha moción para que Lalín tivese un plan de emerxencia fronte á seca, obrigatorio, segundo a lei 9/2019. E, mentras tanto, sabemos polos datos oficiais de Augas de Galicia que os concellos galegos perden casi un 40% de auga polas fugas das súas traídas, case metade do recurso máis valioso que temos. E aquí en Lalín nin sequera sabemos nin por onde se perde, nin cando, nin como atallalo. E iso propuxémoslo dende o PSOE para que se incluíra no novo contrato da auga e tampouco lle pareceu acaído. E nestas estamos. Por todo isto, o que pedimos é o plan de emerxencia fronte á seca, que non só é unha recomendación, que é unha obriga legal. Reclamamos unha auditoría da rede municipal de distribución da auga potable. Non podemos permitirnos seguir perdendo milleiros de litros de auga por fugas que nin sequera sabemos por onde se están perdendo. Hai que reparar esas perdas e isto sería unha medida, pois, de eficiencia e tamén de responsabilidade cos cartos públicos. Pedimos tamén a elaboración do inventario das traídas veciñais, se é que aínda non está feito, se está feito, pois ter acceso a elo. Pois eu creo que non podemos xestionar ben un recurso cando non sabemos con exactitude, pois, cantas traídas hai, cantos usuarios teñen ou en que condicións se atopan. Propoñemos tamén establecer subvencións municipais para que as comunidades de usuarios, pois, puedan mellorar as súas instalacións ou regularizar a súa situación e tamén apoiar a todas esas traídas veciñais, cousa que ata o de agora, pois, parece que non fixeron moito. Xunto a isto, pois, eu creo que o Concello ten que asumir a súa responsabilidade de informar e asesorar a todas estas comunidades veciñais sobre outras liñas de axuda que poden vir, pois, de administracións como a Xunta, como Deputación, Augas de Galicia, etcétera, etcétera. E, finalmente, pois, algo que está ao día, si falamos dos lumes, da vaga de lumes que nos asolagou os días anteriores, pois, aproveitar as traídas veciñais como recurso contra os incendios. Moitas están en zonas sensibles ao lume e se instalamos depósitos conectados a estas traídas, eu creo que facilitamos a labor dos bombeiros e a extinción destes incendios. Non pedimos nada extraordinario, eu creo, pedimos planificación, coherencia e responsabilidade e pedimos que Lalín deixe de improvisar cun plan claro fronte á seca e nos últimos anos pois, vimos que chegamos tarde, mal e arrastro, como sempre. E remato. Gracias, Alba. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana ten a palabra. Grazas. É evidente que o panorama climático pois cambiou de xeito acelerado, acusado, e pois agora xa non caben nin os negacionistas do cambio climático, xa non teñen onde se refuxiar, nin tampouco cabe, evidentemente, isto do refuxio climático que o presidente da Xunta está vendendo, que agora, bueno, pois ten difícil venta despois do que pasou este verán. Levaban 38 días sen chover, é un dato que a min paréceme alarmante, dende o BNG creemos que é alarmante, debe sentar precedente, isto fai 15 anos, evidentemente, non pasaba, a Confederación Hidrográfica, por exemplo, Miño-Sil, dinos que os recursos hídricos se reducirán nun 8,5% nos próximos 14 anos, por unha menor cantidade de choiva, porque se reducirán os acuíferos e aparte porque a temperatura aumentará e a evaporación da auga será maior. E temos que ser conscientes de que, bueno, pois isto acaba de empezar, non imos, polo visto, irá mellor, e creo que temos que tomar conciencia tanto dende o Concello como facerllela tomar aos veciños e ás veciñas. É unha obriga que ten o goberno do Concello de Lalín e dentro desa concienciación hai que primeiro empezar contando con que este é un recurso limitado, que non só se deberan facer campañas concienciadoras e informativas no verán, que estas campañas teñen que ser todo o ano, porque o recurso é limitado e para que todo o mundo poida acceder a el debemos aforralo todo o ano. E iso, pois, campañas de concienciación, información, propostas de medidas que en moitos casos para os veciños e as veciñas non supoñen un grande gasto, pero sí moito aforro para todas e todos, e que, por suposto, pois, o Concello sexa exemplo. É dicir, tanto de aforro como de non contaminación. E agora entro en Eu a pregunta que me fago é a quen imos concienciar do aforro de auga cando as persoas están regando días que chove e chega a auga polas cunetas carretera abaixo. A quen imos concienciar estando como están as depuradoras, en moitos casos. A quen imos concienciar nós se, por exemplo, por poñer un exemplo, no Asneiro hai verquidos constantemente e non acontece absolutamente nada. E se deixa que isto ocurra cunha frecuencia que para min é, e para o BNG, desoladora. É dicir, na nosa localidade, pois hai que lembrar que ademais do uso doméstico e do uso industrial, temos o uso pecuario que, segundo os datos e segundo as previsións de futuro, non vai baixar, e necesitamos pois ser conscientes de que para que unha grande parte da poboación siga levando a cabo o seu traballo, pois é preciso eso, concienciarse e darse conta de que este recurso é limitado. Imos votar a favor, xa o adianto, simplemente poñer unha puntualización no punto 6. Espera, perdona. Son 15 segundos. No punto 6, onde se fala do de instalar depósitos que aproveiten o das traídas de auga. Eu creo que vai facer boa falta as traídas de auga para os veciños e que eses depósitos, en todo caso, pois deberían vir financiados e xestionados por parte da Xunta de Galiza. Tamén vos digo que creo que vou perder as esperanzas porque na última liña de axudas de medio rural que se sacaba para depósitos de auga, a última convocatoria deixou 90 peticións fora e aprobou 20, e esta literalmente non se fixo, o sea, non se incluíron os depósitos de auga nesa liña de axudas, así que a extinción, pois, polo visto, é como xa quedou bastante claro, non é unha prioridade. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Turno para Compromiso. Rafael, ten a palabra. Sí, primeiro decir que nos parece correcto, porque eu estaba lendo antes tamén sobre o apuntamento sobre do BNG sobre o punto 6 desta moción, que lóxicamente nós tamén dicimos que imos votar a favor. Esta é unha cuestión que nos preocupa especialmente. Durante hai 2 anos na campaña electoral dedicámonos parroquia por parroquia, casi lugar por lugar, a falar desta cuestión, desta problemática que viña para os próximos anos, non? Parroquia por parroquia e lugar por lugar. E parece que só nos preocupamos de determinado tipo de problemas cando estemos enriba de nós, non? E eu quero dicir que os científicos din claramente que a temperatura de Galicia de aquí a 2050, a temperatura media, vai subir 3 grados. Polo tanto, aínda que comparado con outras zonas do Estado imos ser aínda uns privilexiados, é máis que evidente a tendencia ao cambio climático, que eso sí que é terrorismo auténtico, a negación por parte de partidos da ultradereita da existencia deste cambio climático. E, polo tanto, parécenos unha cuestión absolutamente primordial para os próximos anos. Eu leía este verán, e o teño apuntado casi frase por frase, un espectacular artigo de probablemente a persoa que eu máis respeto intelectualmente en este país, que é o profesor Puy Fraga, sobre a cuestión dos incendios e a cuestión da seca. E, claro, nós temos o territorio que temos, temos un monte, por exemplo, no que é o 97% do monte de propiedade privada, mentres que no resto de Europa é aproximadamente só o 50%. Digo, para poder xestionar precisamente este tipo de cuestións tamén relacionadas coa seca, non? E que en 1950 o 80% da población aínda vivía no rural. Evidentemente esa tendencia mudou, pero se queremos que a xente siga vivindo no rural, darlle calidad de vida do rural, eses servicios que sempre o señor alcalde comeza a decir de saneamentos, electricidade, etcétera, etcétera, recollida de basuras. Eu creo que a día de hoxe todo relacionado coas canalizacións, as comunidades de agua, a posibilidade de ter depósitos, en fin, o ter acceso á agua é importante. O de dar exemplo ou non, bueno, eu creo que é unha cuestión que está ben para ter un pequeno rifirrafe político, pero non dá para moito máis. Non é moi normal, evidentemente, que se está dicindo aos veciños que non fagan uso de agua, ver ao Concello facer determinado tipo de actividades eu eso o podo entender, tampouco lle daría máis importancia porque eu creo que o problema evidentemente é estrutural, non? E as peticións que fai o Partido Socialista paréceme máis que acaídas, porque a problemática non é que vai a vir nos próximos anos, a problemática xa a temos aquí e eu creo que dende os concellos, incluso dende as deputacións, e tamén as mancomunidades, si é certo que a mancomunidade de Do Deza se quere reforzar todo o relacionado. Todo relacionado coa seca, todo relacionado coa extinción de incendios e todo relacionado, para min, que é o máis importante, coa propia prevención, tamén se pode facer dende un organismo que eu creo que comeza a ser necesario que sexa útil para algo como é a mancomunidade. Polo tanto, dicirlle aos compañeros do PSdeG e ao resto do pleno que votaremos a favor da súa acaída moción. Moitas gracias. Turno ahora polo Partido Popular. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, Raquel Lorenzo. Ben, bos días a todos e a todas. Bueno, pois, como decía o señor Cuiña, a seca non é un problema puntual, evidentemente é máis un desafío estrutural e o que require pois, son de accións decididas para levar a cabo. Pero miren, desde o Goberno de Lalín no ano 2019 xa nos anticipamos a esta problemática. Pois, tivemos previsión, tivemos método e coordinámonos coa Xunta de Galicia e puxémonos a traballar para garantizar tanto o abastecemento da auga como o tratamento das augas. A primeira reunión que tuvo o alcalde coa conselleira Ethel Vázquez o 23 de xullo do 2019, fai 6 anos, expuxémoslle a situación real e a necesidade dun plan de continxencia. Este compromiso está aprobado documentalmente, supoño que vostedes terían acceso a esas notas de prensa, como a do 6 de outubro de 2020, que recoñece a nosa preocupación pola escaseza no tempo seco. Entonces, decía medidas para atallar, señora Forno. Pois mire, o noso compromiso traduceuse nos seguintes proxectos concretos e investimentos que, a día de hoxe, son palpables, son medibles, como o Plan Director de Saneamento, que é un estudio de diagnose que foi licitado en preto de 300.000 euros e foi adxudicado, e que esa foi a nosa folla de ruta. Determinou as accións que había que acometer. O tanque de tormentas, que xa está en funcionamento desde decembro, cun investimento de máis de 7 millóns de euros e que o que fai é mellorar o saneamento urbano, a nova depuradora, que están coa redacción do proxecto construtivo. Fíxose tamén un estudio de viabilidade de captación de auga, a Xunta costeou este estudio que foi preto de 67.000 euros e determinou que a mellor opción técnica para unha nova captación era a zona de Vilatuxe, como non. Un novo bombeo que esperemos que se inicie pois, máis pronto que tarde. Saneamentos, pois nos últimos 2 anos investimos máis de 7 millóns de euros en saneamentos. Entonces, o compromiso. no que partíamos era un compromiso de 3,6 millóns de euros da Xunta e, grazas ao noso traballo, o investimento global en saneamento, depuración e abastecemento vai ascender a uns 16 millóns de euros, como confirmou a directora de Augas de Galicia. A prevención da seca tamén é o obxectivo 4 da Axenda Urbana de Lalín. E nese obxectivo 4, pois, contémplanse medidas para evitar o desperdicio de auga. Por aí tamén as medidas dese bando que sacamos o día 11. Entonces, nós demostramos que somos os primeiros dos primeiros concellos en advertir que esta situación era así e en tomar medidas. Obviamente, entendemos que a solución non pasa por unha demagoxia populista por criticar o Xoga Lalín, pois a auga que se desperdicia nesa actividade é ridícula, menos que unha ducha de 5 minutos. Entonces, non é o grande ese consumo que se fixo. E despois, outra puntualización, señora Forno, as traídas veciñais son privadas. Nos mantivemos reunións con varios veciños para explicarlle, bueno, pois, se as querían pasar ao Concello para xestionalas nós, e se non era o caso, informámoslle das subvencións ás que se podían acoller. Obviamente, nós non temos arte nin parte nesas traídas. Entonces, creo que por todo o que indicamos, que obviamente non podemos apoiar esta moción, porque o que está é negando o traballo que levamos feito desde hai 6 anos, e demostramos que somos previsores e que o que non estamos facendo máis que nada é improvisar. Entonces seguiremos traballando como levamos facendo con esta folla de ruta e por eso pois, non vamos a apoiar esta moción. Gracias. Turno para Alba Forno. Bueno, eu creo que non sei se teño micro, se se me escoita, creo que non. Perdón. Perdón. Bueno, isto creo que non vai de botar culpas, o que vai é de atallar a problemática, vai de anticiparse e vai de buscar solucións e de previr, non? Non vai de notas de prensa, como dicía vostede, nas que se mostra a súa preocupación sobre o tema da seca, iso máis nada, se non se fai nada máis, pois tampouco é moi suficiente. O tanque de Tormentas está moi ben, a nova depuradora que está en proxecto tamén, deberíamos mellorar tamén as que temos. O estudo da nova captación, do que levamos escoitando falar, eu levo polo menos 7 anos escoitando falar da nova captación, pero só se fala en agosto e cando xa estamos en período de seca. O resto do ano, pois parece que non nin avanza, nin facemos nada con este tema. E eu escoito a vostede e de verdade parece que vai todo como a un tiro. Nós temos o da seca controlado, non está pasando absolutamente nada, pero a realidade é que dende a rúa é bastante distinta. A realidade é que cando xa estábamos en seca, vostedes o que fixeron foi sacar un bando prohibindo o uso da auga cando xa pois prácticamente tiñamos un problema ca auga, prácticamente non, sen o prácticamente. A realidade é que non aparece ese plan da seca, a realidade é que tampouco dixo nada do inventario de traídas municipais ou veciñais, a realidade é que non sabemos por onde está perdendo as fugas todas esas que hai na nosa traída, non estamos buscándolle solución a iso, porque igual antes de falar dunha nova captación, pois deberíamos falar de arranxar a que temos. Pero bueno, para vostede parece que todo vai ben. Eu creo que nesta moción non pedimos nada extraordinario, pedimos ao final medidas que se poden levar a cabo e medidas que son acaídas. Que a maiores teñamos o tanque de Tormentas, perfecto, pero está claro que iso non chegou, porque estamos no 2025 e fai uns días houbo outro bando para prohibir o uso da auga. Falaba vostede tamén do Xoga Lalín. No, é que o Xoga Lalín non é un problema. O problema é a incoherencia dun goberno. O problema é a incoherencia dun goberno que lle pida a uns veciños que non enchan unha piscina, por exemplo, inda que sea unha piscina dos nenos, porque no bando, evidentemente, non se especifica, e cando o goberno de Lalín pois, fai xogos con auga. O problema é que o goberno de Lalín lle pida aos veciños que non reguen as plantas cando vemos todos os días 3 operarios para regar os platillos voadores da principal. Entonces, eu creo que o problema non é os litros que se gasten aí, o problema é que son incoherentes, é que están continuamente pois, improvisando e facendo este tipo de cousas. E a xente, evidentemente, non o entende que se lle proíba unha cousa que están facendo desde o Concello. Eu creo que era unha moción que podían votar a favor perfectamente. Nós creemos que isto tarde ou cedo vaise ter que facer, todo isto, hai inventario de traídas municipais. Necesitamos saber cal é o estado da auga no noso concello para seguir avanzando. En todo caso, pois si votan en contra, é algo ao que estamos acostumados, como xa dixen moitas veces, pouco máis dá que nos voten en contra que nos voten a favor, porque todo o que nos votan a favor, tanto a nós como aos outros partidos da oposición, vemos como ningunha desas propostas que saíron do pleno por unanimidade saíu para adiante. Entón, anímoos a seguir traballando na seca, esperemos que para o ano que vén ou dentro de uns meses pois non teñamos que ver outro bando cando xa estamos en seca prohibíndonos cousas que está facendo o Concello por outro lado. Ben, a verdade é que eu non contaba intervir moito neste punto, pero vendo o despropósito do que acaba de dicir Alba, a mí non me colle <laughs> a pel no corpo, e non podo dicir que teño que lle dicir que, Alba, eu exíxolle como alcalde, fagan vostedes o que queiran, que polo menos cando presenten as mocións nesta casa que se documenten un pouco. Porque o nivel de indocumentación do PSOE neste concello é nivel Deus, porque xa non hai máis niveles. Porque se colles esta moción, home, eu entendo que cada grupo ten que presentar unha moción e ás veces teredes problemas, como temos todos, pa se presento esta ou presento aquela. Pero se presento unha moción, como mínimo, supervísoa, aínda que ma fagan outros, e se a fago eu xa a culpa é miña, e como mínimo non meto a pé na sachadeira constantemente como fixeron esta moción, que non hai por onde collela, é un auténtico despropósito. Mire, señora Alba, señora Forno, perdón, si algo fixemos razonablemente ben neste goberno é o tema da auga, desde o minuto un. Cando volvemos ao goberno, a primeira reunión ca conselleira foi para pedir a redacción do proxecto, que está feito, por certo, está feito, está redactado e ten xa os informes positivos falta financiación do bombeo de Vilatuxe, do río Deza, e foi facer o tanco de tormentas e máis facer un diagnóstico que vostede creo que non sabe que está feito o diagnóstico. Mire, pon aquí no punto 2, instar ao Concello de Lalín a realización dunha auditoría urxente da rede municipal de distribución da auga potable que determine que se está perdendo a auga por fugas, neste caso que se adopten as medidas evitalas. Oiga, Alba, pero vostede non le a prensa, usted non sabe que no ano, creo que recordar, no ano 20, que a Xunta sacou unha licitación de 300.000 euros para facer un diagnóstico da nosa rede e que está feito. Eso que usted pide no punto 2 xa está feito. Outra cousa é que non está solucionado porque non hai con qué. Pero o diagnóstico que pide aquí, si se documentara un pouco non o poñería, porque eso está feito. En aquel concurso recórdolle que eran 300.000 euros e era para diagnosticar como está a red de saneamento e de auga e ao mesmo tempo facer o proxecto do tanque de tormentas. Polo tanto, o punto 2 está totalmente feito. O sea, non está executado, pero sí que o diagnóstico está feito. Polo tanto, documéntese, porque se gastaron 300.000 euros. Logo dice que o punto 3 di solicitar a elaboración inmediata do Concello de Lalín dun inventario das traídas veciñais. Mire, falamos que as traídas veciñales todas, con todas. As que quixeron, é dicir, dúas ou tres, puxeron só día. A que máis o día está é Bermés, e logo despois algunhas como Ardanzo están a poñendo, pero as outras pois non quixeron. Sabe por qué? Porque o que hai que dicir é que a traída pa legalizar as traídas que son particulares, aquí hai a traída municipal, que é do Concello. As particulares démoslle dúas opcións, ou ben poñede a voso día ou cedede.